Cando desde o Bloque Nacionalista Galego quixemos levar unha política en este Concello pola igualdade de oportunidades das mulleres, dos mozos e das mozas, das clases menos favorecidas. Cando falamos de igualdade de oportunidades o falamos dende o convencemento que non podemos presumir dunha gran cidade se non somos quen de que os homes e mulleres que están en esta cidade, que viven en esta cidade, sexa cal sexa a súa orixe, sexa cal sexa a súa raza, sexa cal sexa o seu sexo, sexa cal sexa as súas ideas, nunca poderemos presumir dunha cidade igualitaria, moderna, se esas persoas non se sinten cómodas na nosa cidade. E decir que en isto de posta en marcha de medidas, precisamente son medidas, esas todas que puxemos en marcha, son medidas pensando na sociedade multicultural, que conformamos todas e todas. Eso non o poden decir, e o digo moi orgullosa, non o poden decir todos os partidos políticos. Non. Eso non o pode decir o Partido Popular. O que está facendo en este momento a Xunta de Galiza é botar sobre os concellos, o primeiro de Vigo, digamos, que a responsabilidade das políticas de inmigración. Que en este ano, por decir un dato, o Concello de Vigo, entre personal dedicado a isto e as políticas de inmigración, se investiron 500.000 euros. E a Xunta de Galiza puxo 130.000 euros. Estas son realidades. E cada vez nos están disminuindo máis os orzamentos. Precisamente porque somos un partido nacionalista, sabemos, practicamos o internacionalismo e o facemos dende aquí, dende os concellos, o fixemos cando estábamos na Xunta de Galiza e o vamos a seguir facendo. E máis se somos un país, como decía ao principio, como o noso, que de alguna maneira tuvo que sair e sabe o que é sair por problemas económicos a inmigrar.